Cando o frío empeza a apretar nas rúas e as leiras e prados se conxelan, é tempo de cocido. Un prato que fala do que somos e que en Lalín e no resto de Galicia convértese nun auténtico símbolo. Hai unha amplia selección de carnes de porco, pois salgadas e afumadas, dende as costelas, os espiñazos, pancetas, lacós, rabos, uñas, lenguas que todavía están cocendo. Hai galiña, hai tenreira que temos cocendo tamén. Aquí en Lalín é típico dous tipos de chourizo, de carne ou de cebola. Temos a verdura, que neste caso de momento ainda son navizas. 7 potas fervendo e restaurantes con lista de espera na capital do Deza. O cocido tamén fala do territorio e da cultura popular que o rodea. Todos é dos produtos que tiñan as casas, que era o seu porco, criaban o seu porquiño, tiñan a súa galiña, tiñan a terneira que mataban e en parte comían frescos e outra parte usaban, os ovos para facer os postres, as patacas que cosechaban, a verdura nesta época que é o grelo, e é usar todo o produto que se fai nas casas, que se cultiva nas casas, e é parte da nosa cultura, non queda outra. Hoxe o cocido segue a ser tamén un acto social, un momento para compartir arredor da mesa. Cada vez nas casas faise menos, unha porque primeiro dá moito traballo, non? Porque sí que é un plato laborioso, porque ao final comezas desde os desales, limpando as carnes, empeza xa días antes a traballar, digamos que e despois cada vez a infraestructura das casas, a sociedade vai cambiando, non? Entón, pois, cada vez nas casas, pois, falta esa figura de alguén que o faga, sempre recaía o traballo na mesma xente, ao final, pois, compensa moito saír fora a comelo, non? Unha elaboración longa que require paciencia e experiencia. Un bon cocido ten que ser con bastante tempo. Hai que poñelo ás 9 da mañán, nesta cociña aquí de leña, mínimo 4 ou 5 horas para que saia un bon caldo, a carne cocidiña, que saia todo ben, leva tempo. Un prato que destaca pola variedade e pola abundancia. Como leva tantos cortes, faise sempre exagerado, é prácticamente imposible, sabes, facer un tema reducido para que vaya ben servido, porque ao final a ti gustache un anaco, outro gustalle, non queres que falte, ao final pois é un prato 100% tradicional, un prato copioso e que vale pois eso para unha festa en familia, para unha festa en amigos, pero que sí que, sin dúbida, é moi abundante, non? A amplitude do cocido reduce o espazo ás mesas e multiplica as formas de servilo, xa que hai quen prefire non ver a cachucha enteira diante do prato. É moi raro, pero sí que hai a xente que non lle gusta velo, que lle dá un pouco de cousa, pero sí que cando hai estranxeiros preguntamos, sabes? Porque é normal, culturalmente, para un galego ver unha cabeza de porco cocida é algo normal. Para un catalán ver un fuciño dunha vaca ou unha cabeza dunha vaca cocida é algo normal por a súa gastronomía, pero para nós ti velo e dis, de primeiras chócache, non? Quen o come é quen mellor o describe. Aporta moita vitamina, se tes que traballar, pois vas con moitas máis forzas, con moitas máis ganas. E hai que aproveitar porque cada parte do porco pois ten o seu sabor distinto, entonces pois é un plato típico pois para comer en compañía da familia ou dos amigos. Fora, o frío non amaina e o cocido, se por ben é, cumprirá coa súa